Este programa contiene elementos que pueden ser presenciados por niñas, niños y adolescentes. M de Amal Podcast. Cerveja em vaso de tubo e pantalões de fubito. Benvidos e benvidas, aquí seguimos con nuestro especial semanal Samuel París, un posgrado fragmentado, como as clases. Picadito. Picadito. Sí. Picadito totalmente. ¿Qué tal, Alberto? Moi ben. Aquí noto máis alegría e máis caneo. Estamos na finde. Porque, que día é ese? De que imos falar? Hoxe toca sábado. Pois vamos falar do sábado, tío. Sábado, dos días, non sei, dos días, tus días preferidos da semana, pode ser? Pode ser, non Alberto? está mal, non? Sí. Tenme pinta que ti o sábado sacaslle todo, Sacaslle todo o jugo que podes, É o día máis magro, non? Que un ten para sí. Porque o domingo... Pensas, ti daslle máis o sábado do que o sábado che dá a ti ou ao revés? Ti daslle máis o sábado do que o sábado che dá? Como investor. Non son quen... A nivel de... Como investor. Investor. Non son quen de devolverlle o sábado o moitísimo que me dá el. Tío. Unha relación asimétrica 100%. Pues é un mal negocio, Aquí estamos para... O sea, aquí non estamos para meter e non sacar, Eu son o querido Oye, e o sábado é quen quere, sabes? Como nunha relación sempre hai quen quere e quen é querido, non? Os sábados jústanos e o noso alumnado justaña máis todavía. Pois sabemos que están feitos. Xa sabemos de que pasta están feitos esta xente. Este é o programa que a xente verá máis de resacolo, seguramente. Hostia, verdad. Ou generándose gran resacolo, Ou gestándose, sí. Cuidado. Pero sí. Pois nada, para empezar a falar do sábado, imos arrancar así un pouco a calzón quitado cun bo leadership. Liderança. Aquí estamos con leadership, a sección onde falamos dos nosos referentes. Sí. Neste caso, pois, son un espello no que os miramos cando falamos de sábado. Joder, e cando pensamos en sábado, en quen pensamos, tío? Bueno, non sei, ti. O sea, a canción mítica para dicir o que é un sábado, tío. Hai unha canción máis referente para isto que Saturday Night de Wi-Fi. Hostia. Dirirarará. O sea, unha canción que xa empeza así, abriéndose con dirirarará, que ten unha letra preciosísima, sabes, que en plan Saturday Night, o sea, basicamente a letra da canción é directamente cancaneo, tontería, vacía, é un sábado, sabes, é todo dirirarará, charararán, diriririrarará, o sea, é preciosísima. Claro. Unha canción dun artista, Wi-Fi, que obviamente non é o seu nome real, o seu nome real é Sonny Carlson, unha tipa danesa que estuvo polo mundo adiante, o sea, estudiante de música en Dinamarca, pero viviu moito tempo en África, despois estuvo en Italia, que aí foi onde, cando estaba todo o movimento do Italo Dance e todo isto, o Eurodance que había en Italia, sí. aí hubo algún produtor, ela estaba, cousa máis bonita que un sábado, de que estaría currando. Cal é a profesión máis representativa dos putos sábados? De relacións públicas de discoteca. Vaya, repartindo flyers aí destes de... repartindo flyers. De chupito gratis. Sí. De, si queréis venir, chicos, que hai unha festa aquí. Acordaste de eso, Alberto? Xa non nos acordamos de esa movida. ¿Qué pasa con relacións públicas, tío? ¿Dónde estarán ahora mismo? ¿Dónde estarán? Facendo running, aparte de facendo running, seguramente. Sí. CrossFit. Sí que pega ben eso. Sí. Pega máis CrossFit, Relacións públicas e CrossFit é algo que marida moi ben. Hostia, se solapa totalmente los dos universos. Clarísimamente. O sea, as relacións públicas dunha discoteca, había un DJ ali, un produtor musical, fichou unha para ese proxecto, dixo en plan, non te podes chamar así, te chamar Wi-Fi, o sea, te chamar ou buscar outro nombre, e a tipa buscou o nombre dun profesor de música seu, de cando estaba en Dinamarca, tío. Ostra, que bonito. Puxo como un apelido dun profe, tío. Que eu pensei en apelidos de profes meus que podría apoiarme eu como artista musical. E pensei nunha profe que tiña na Facultade de Filoloxía, que era de literatura medieval, que se chamaba, dijo porque era un nombre que era moi pouco habitual, que se chama Cleofé.
Hostia. Non sei se conocerías algún nombre. Cleofé, aparte, apelidábase Cleofé, el apelido era Tato. Bueno, Cleofetato, ostras. que parece un compuesto, Cleofetatio. De feito, Cleofetato, sí. entre nós chamamos de Cleofetato de sodio, que era en plan unha tontería, sabes? Pero ti tes algún profesor así con un nombre bonito como para poñerte de nombre artístico? Nada tan exótico, a verdade. Nada así... Cleofetato de sodio está... A ver, iso é imbatible. Joder, despois, un tema que foi acusado de plagio non sin puta razón, porque estou mirando os temas que acusaron de plagio, non, ningún dos dous temas que os acusaron de plagio a Wi-Fi, ja no o caso, Vaya. pero hai un tema, bueno, deixarno na caixa de comentarios, que o sea, parece unha versión reggae, pero non, é unha versión anterior, que en plan de, tío, clarísimamente... Sí, hai certas influencias, ¿no? Unha sableada, o sea, italianos sableando cancións, facendo de cambiar o nombre a unha rapaza de Dinamarca, porque creo que a altura de cando sacaron o tema tiña como 20 e pico anos a rapaz, ahora ten 50, de feito, a cada fase 50, ten o seu medio siglo, a señora Sonny Carlson. E despois tamén non creo que é un bo líder para o mundo do sábado, porque, bueno, foi un éxito total en Italia, en España, e tamén no Reino Unido. Porque, aparte, no Reino Unido entrou con tanta forza que destronou o que estaba de número 1 naquela altura, que era, dime se non é representativo isto dos sábados, naquela altura o número 1 no Reino Unido era Love is All Around de Wet, Wet, Wet. A feeling in my finger. O sea, era a canción máis moñas que pode haber. Sí. Te amo, todo no sé qué. E de repente, sararena. Hasta luego. La noche me... Aur. Sí, creo que mejor quedamos como amigos. Tío. Yo creo que por todo eso... Poesía pura, sí. A ver, é un referente dos sábados, sen dúbida. Eu como pequena pega, que non desmerece en absoluto, non tes a sensación... Bueno, primeiro, que non sei de onde sae esa coreografía infame. Eu tampouco, eso non... Que todo o mundo bailou algunha vez. Sí. Ese momento... Eu bailei na EGB, o sea, para dar muestras de cando se bailou eso, eu bailei na EGB. Pero era deste rollo que a canción comezaba, depende da noite, podía ser medio subidón, decir, que guai, empezabas co baile, e non había ese momento no que dicías, isto se me está facendo longo. Sí, ¿no? sí. Como que sona un par de voltas e dis, xa está, non? E non. Sí, é un gran medidor, tamén é un gran medidor como un... Sabes, estes produtos que se botan nunha mezcla para saber en que punto está a reacción ou para saber se hai hidrógeno, que cambia de color e tal. Sí, claro. Pois é como unha canción que botas na noite, botas, sabes, estás de festa e bótala, e sabes, se a noite está sendo unha puta mierda, porque diste mierda, que cojones fajo aquí que está sonando isto patético, ou se te sumas al rollo, total. E sabes que a noite é o que vai rodada, tío. Entonces, ese sentido tamén a veces é necesario tamén mételo nunha pinchada, joder, estar así nun pafe que son eso e dicir, vale, vamos a ver a que coña andamos aquí. Claro. Estamos todos ao que temos que estar ou non? Que pasa? É así tal cual, Pois, tío, non sei, líder, Wi-Fi, aí o deixamos. Bueno, despois de todo isto, necesitamos que entren outras voces que se sigan girando la rueda. Hai que seguir falando de sábado. Pasamos a Masterclass. Classe mestre. Hoxe temos o lujazo de ter con nós a Diego, batera dos Blind Crowes, diseñador, hoxe tenémolo aquí como puto máquina dos sábados, como o sea, pincha de bares, discotecas, garitos de os peores antros do mundo. Diego, gracias por estar aquí, benvido. Gracias a vos por pegar o toque. E bueno, imos empezar falando de pinchadas e de sábados, imos empezar polo máis interesante, que é saber cal foi a maior liada na que te viches inmerso, pinchando. A maior liada, en plan ben ou plan mal? Mal. Vale? Mal. Tímolo pensado por mal. Si tes algunha xa clarísima de ben, tamén vale unha de ben, que si tes unha destas de joder ese día, todo ese conjunto fusionou guai, tamén nos vale. O día de mal estaba Samus ese día, joder.
Pero calé, porque algo me comentaste antes e non me Mira, acordo dese rollo. Joder, cando fomos a tocar o Freakland, O Freeland, e o Ferrada, sí. despois de tocar, pinchaba ao final con outro fulano, con Pepe Kubrick. Recordas agora o tema, que era que, joder, faltaban os adaptadores dos singles e pinchábamos con singles, tío. E non había hostias, non había maneira de poñer singles, tío. Era como, pois que carallo facemos? De repente conseguiron un dun bar, que foron a un bar a Ponferrada a pillar un adaptador destes, e claro, facían falta, o sea, para cambiar e tal os temas, tío, tiñas que ter dous. Entón, un dos camareiros dixo, joder, isto fago cunha tapa, non sei que, carai, dunha botella, e dixen, vale, veña, pois leva o xa, tío, sí, sen fallo, tal, non sei que. E o fulano non apareceu máis, tío. Foi como, hostia. Eu, en plan, de repente ven o encargado, a ver, o pavo, os tíos do garito, bueno, alugaríanlle o garito a Peña do Freeland e tal, pero se notaba que non era. Era unha discoteca de discotequeo, de claro, pachangueo, sí, tal, e meteron ali a todos os rockers do noroeste de España. Estaba todo o mundo desubicado, sabes? En plan, o rollo latino e o rollo, sabes? Todos os rockers ali, tío, sí. Sí, pois fora, é que foi un cristo da hostia, de repente o pavo desaparece. Eu, joder, acompañaron ata a cociña, que é onde estaba facendo a movida, o tío non viño, os fulanos todos poñéndose nerviosos, en plan, hostia, isto non comeza, tal, non sei que. En plan, joder, é que me iban a traer aquí o adaptador e tal, e nada, vou a cociña e tal, o fulano xa non está, o único que había non estaba tampouco, tira, como, hostia, era o que facemos, tío. Logo, o pavo que alugou o rollo, veo ali todo loco, porque perdiste el rollo, porque non sei que, que estás contando, tío, sabes? En plan, pero un follonaco da hostia. Despois xa, o tío Pepe Kubrick estaba pinchando cun vinilo, todo o rato, poñendo a mesma canción todo o rato. Un cristazo, tío. E logo, aínda por riba, os cables de atrás non recordas, tío, que non o sea, facían contacto, tío. Era un rollo raro, non? Metía como un hostiazo, así, un... Era un cristazo, tío, mima, o sea, tío. Un solo tema en repeat con risco severo de quedarse pegado aí. No, sí. Pero flipas, que lo foi... Eu penso que foi a peor. Hostia, tío. Que normalmente, joder, cando tes unha cagada ou así, pois é rollo de, estás de peido tal, pero baixou o peido, baixou todo, porque estaba tirando puto coñazo ali, en plan, joder, perdiches o rollo, non sei que, tal, que perdín nada, tío. Joder, a vergonza de estar aquí, tío. Eso que fora un Jueves Santo, aparte, ¿no? Sí. Non fora en Semana Santa, naqueles días que fóramos por... Sí, de feito fora a primeira parada, creo, non? Sí que despois fóramos a Burgos, B-Rock. E despois a Valencia, tío. Despois a Valencia, ay, Dios mío, esa feca. Vaya Semana Santa, tío. Sí. En liadas que se ten feito a gente, tío, estando ti pinchando, tuvoche que vir o típico borrachón a pedirche o cal foi a peor que che pediron, tío, o puto Cristo que che liaron. Claro, me estás poniendo esta e me recuerda a mi ex, rollos así, mítico fulano. Pois así de liadas o mítico come orellas, que está aí, a ver, que eu aparte, xa sabes que eu son un old school, tío, que non vou cos CDs ali, soplando e tal. Te está comendo a orella, tío, non te dá tempo a puto pensar que vas a poñer despois, tío, é como, joder, o fulano, bim, é como, hostia. Pues, e cando así tes algún truco para salir desas? Cando che ven a gen con ese rollo, tes algunha destas de alguna clave ou lo juegas todo al carisma de a que eu nese sentido son un puto pringao e aguanto de repente xa de darlle pa diante a ver que cae. Pero... A min, a que creo que me fixeron, sospeito, por ir un pouco bolinga, dicirme, non, se acabo de poñela. E dicir, vale, perdón. Era mentira, claro. Que esa pero así, buena, a peña cala e marcha, en plan, perdón. Esa mítica, joder, a mítica tamén que che veñen a pedir calquer tema destes así tal, e rollo de, ese non o teño, tal, pero se che molan os Ramones, sí. Vale. Siempre, tío. Puedes poner los Spice. No tengo los Spice, pero es que si te molan los Ramones, pues, o sea, en realidad tengo aquí. Claro, pero o problema é, eu cando iba con CDs non tiña problemas, ou con vinilos, porque rollo de CDs pasa ya carpeta, en plan, non hai... Claro.
Pero claro, ahora con Spotify, tío, estás jodido. Claro. Porque puedes Estás buscar, jodido, como, tío. Esa non a podes xojar, tío. Claro. Diego, cal é o teu tema pepino para levantar un garito? Cal é un tema que, en plan, se o garito necesita tal, cal é a túa carta secreta? Buah, se necesitas unha subida así de golpe. O que estilo, a dónde te vas? Que seguro tes aí en plan de, bueno, esto tiene que justar todo Dios pa diante. Home, que claro, que depende, según se estou pinchando un rollo máis, eu que sei, pois rollo así máis yeye, máis tal, eu que sei, imagínate, é que según, se vas en plan coña ou vas en plan un pouquiño máis, que depende moito do público, non? Se hai peña que de pachangada, tío, que sei, poñes un a lo loco de los Albas, tío, É para arriba. que veña. Ou bueno, funciona moi guai, e aparte eso sempre o poño, cae sempre, San Antón de Andrés do Barro, así, sempre. Sí, a mí es un mogollón. Que guai. É un tema para pechar, como para dicir, ata aquí chegamos, despedimos o chiringuito. Eso, Vampiresada, mujer de Jonathan. Hostia, Jonathan Richman. Sí, tío. Esa non está en Spotify. Esa non está, tío. Creo que vi unha versión, pero en inglés non mola, tío. Mola a peña cantando rollo. Exacto. E aparte sales igual, tío. Sabes, cantando ata o próximo garito, tío. Vaya temazo, tío. A ver, ahora unha rápida xa para terminar. Un tipo test, vale? Vamos a dicir unhas cuantas situacións e tes que dicirnos un tema, un estilo, un artista que pincharías en esa situación, vale? Para animar ou para poñerlle banda sonora ese rollo. Vale. Para animar ou para pinchar, se tuveras que pinchar nestas situacións, vale? Ajá. Que pincharías nunha cola para facer as PCRs? Que rollito lle pondrías aí? Que estilo? A onde te irías? Iríaste, por exemplo, eu pensaba, o limbo, como se tes que ir algo así moi salsero, como se tes que ir como levantando un pouco o nariz. Sí, igual, bueno, hay algo de calipso, hay rollo de calipso. Harry Belafonte, algo de esto puede molar. Pega, sí. Sí, eso estaría guay. Eso para que sala positivo, claro. Para que sala positivo. É para a cola de antes, despois xa. Na exhumación de Franco, por exemplo, que pinchada farías? Buah, joder, tío. Ahí, mi má, tío. Y claro, que esto tenía que pensar guay, casi de rápido. Pondrías así algo máis de punk rollo siniestro, rollo Misfits ou así, ou irías algo tamén máis para arriba? E que ao final estou pensando que o calipso lle peja bastante a todo, Tal cual, Sí. Pois sí, a verdade é que sí, tío, que non sei, tío. Sonido de marimbas. ¿Sabes? Hostia, pois non sei, é que así... Non sei, tío. Penso que a lo loco, tío. A lo loco. É que penso no milagro de Petinto, tío. Creo que me pega bastante. Sí. Hombre, tío, como que eran los marcianitos mientras iba polo aire, está guai, joder, mientras iba un helicóptero, tío. Para facer a trimestral do IBE, que rollito lle pondrías a eso? Hostia. Hardcore parálisis permanente, autosuficiente. Descarado, tío. Que guai. Oi, meu, pois nada, tío, moitas gracias por arrojar un pouco de luz sobre o mundo das pinchadas. Fijo que o noso alumnado o recibe de puta madre. E animas a xente a que se poña a pinchar ou recomendarías a peña que non tocaran ese terreno? En plan de, non merece la pena meterse en el mundo de las pinchadas nocturnas. No merece la pena. Si, total, al final, lo único que vas, o sea, páganche, bebes gratis. No vale la pena, tío. Hombre, por outro lado, tens que aguantar aí a peña aí, sabes, en plan de super a tope pidiéndoche de todo. Va, hombre, ¿te gustan los Ramones? Eso é buenísimo. Va, tío, pois moitas gracias, tío. Vémonos un próximo sábado. Gracias a vos. Gracias, Diego. Adam Smith e Bad Bunny. Neoliberalismo e roncola. Pantalón de cubito. MBA Mal Podcast. Tremenda masterclass. Qué Qué guay ahí. Puto Diego, vaya puto máquina, tío. Joder.
As mellores Teño personas, curiosidade as mellores personas que te podes encontrar na vida, tío, este señor, ¿no? Sí, moi majo, joder. Teño curiosidade por ver ese adaptador feito cunha tapa. Quedoume aí a intriga. Tío. Claro, o rollo foi que aquel día él pinchaba, estaba agobiado co tema de ver como se facía toda a historia e tal. Claro, eu xa tocara. No, aquel día era un festival, eran varios grupos, nos tocáramos ao principio de todo e tal. Eu xa estaba... E estabas disfrutón aí, por aí, claro. Xa estaba abriendo o juego un pouco, sabes? En plan de... Ti non eras consciente que no outro escenario estabas librando unha batalla por construir un adaptador cunha tapa dunha botella. Tens que entender... No, sí, a mí chejábame os ecos, eso, pero tens que entender Ollas tiros por aí, ¿no? Era un escenario pre-COVID, co cual xa podías falar con todo o mundo e eu quería aproveitar eso. Claro. Eu xa, en previsión deso, claro. De calquer tipo de escenario pandémico, aproveitaba un pouco e iba un grupiño e dicía, non sabes o que dixo aquel de ti? Entón iba yo outro en plan, aquel anda, non sei que anda dicindo de ti. Es porque no, colega, chupitos para todos. un pouco fácil. Sí. Hai que abrir pues... juego sempre. Distribuir. Ese é o espírito. Playmaker. Samuel Playmaker. Tío, sábado. Habrá que disfrutar do sábado. Bueno, todo o noso alumnado hoxe que se faga ben uso destes consellos, que se, claro. Sabes, que se pinche os temazos aí buenos. Claro. Non pode ser un pouco melancólico este programa, sabendo o contexto covidiado que temos. O bueno dos podcasts é que isto non vai quedar grabado, é que isto, si de repente estás melancólico e pensas que estás jarda deste programa, claro. Descargadeo, ide a un YouTube downloader destes, jardádelo como MP4, metédelo nun pen e poñedelo encima da mesilla de noche. Cando vos cheje ese mensajiño que vos chejara ao móvil de ya está todo bien, non fai falta mascarillas, a mezclar cuspe todos por aí. A tope, a morrear. A amazar. Chavales, abren las puertas de los maces. Sí. Aí colledes, poñedes vosso programa e xa está. E aí xa pillades as claves outra vez. Estas míticas... É complicado díselo a posterior ahora mismo. Xa, pero... Sí, falando dun futuro que sabe Dios cando será. Falando de algo que este consello estamos dando cando xa tes que velo, co cual non é... Xa, bueno. Ou mítica web que ti guardas nun marcador aí. Sí. Ou un día facendo limpeza, en plan, que teño guardado por aquí? Atopas un capítulo de MBA Mal sábado e dis, a ver que onda isto? E xa está, xa o tes. Aí a tope. E tes a festa armada, tío. Non sei que festa pode supoñer isto, pero bueno, eu creo que aí sí que se lanzaron como opcións de, joder, que si wifi, co jiji jaja, sabes? Deixemos atrás todo de Love is All Around, abramos as puertas del sábado, xa está, a amazar, a vivir, tío. Que esto... Amazar que son 2 días. Amazar que son 2 días. Un bolema para... Sí. Un bolema para a Academia de Verano de MBA Mal. No noso campus. O simposio titulado Amazar que son 2 días. Na mesa, como vocales, Samuel París e Alberto Álvarez. Ai, que desgraciado. Bueno, despedimos esto a semana sigue, tío. Ata aquí chegou o sábado. E vira mañá, que tocará no siguiente programa. Sorpresa. Non podemos enjanar en G, Xa, pero bueno, ata mañá, nada. Nos vemos. Chimpú.